Solidariedade Popular e das candidaturas de cambio e de construcción dunha esquerda alternativa, contra todo este criterio vamos a un proceso electoral novo e outra vez imos abrir un proceso electoral. Eu quería simplemente presentarvos as persoas que van a falar, simplemente presentarvos o escenario que polo menos os homes e mulleres da Marea de Vigo vimos con moita esperanza, sobre todo con moito espírito de construcción. Estamos ante unha oportunidade histórica. Sei que isto se di sempre, pero eu creo que é a primeira vez que realmente na pel o sentimos que estamos ante un proceso absolutamente anovador. Por qué? Porque por fin un proceso galego, un proceso autónomo como en Marea, ten irmãos semelgos no resto do Estado. É importantísimo que por primeira vez alguén veu o que fomos capaces de facer en Galicia e o fixeron no resto do Estado. Eso é unha alianza importantísima para que teñamos cuestións trascendentais en riba da mesa. Un grupo parlamentario propio que nos lo vai facilitar o cambio tamén político no Estado e, sobre todo, un aumento de homes e mulleres desta candidatura que van a estar no Congreso dos Deputados de Madrid, que hoxe sabedes que daba o FIS, e a pesar de que vimos a José bailando co lema electoral do Partido Popular estilo merengue, sigo pensando que ten que ser deputado en Madrid. Gracias por estar hoxe aquí. Queda unha campaña Mancho como Julio Iglesias. Queda unha campaña electoral que vai ser moi dura, que vai ser unha campaña electoral, sobre todo, moi sucia connosco, e, por lo tanto, necesitamos moitos brazos e moitos corazóns para pechar unha alternativa. Deixo con Carmen Santos, que eu a coñecí precisamente despois do proceso electoral, non era secretaria xeral, e eu digolle que vai a ser tamén para ela unha experiencia moi positiva, como foi para mí. É un problema todo directo, pero ánimo esa campaña de iso vos tocar. Bueno, primero de todo pedimos disculpas por chegar tarde, é unha tónica da miña vida chegar tarde a todas as partes. Vou a dar unha gran alegría á Garda Civil calquer día, porque ás veces xa non controlas ni a velocidade que vas do nerviosismo de chegar a tantas partes e de tantas actividades que temos que realizar, pero desde logo se fan con gusto e con ilusión, porque este é un cambio político que non é solamente das formacións, sino que é de todos e de todas, noso e voso. Eu realmente non traigo un discurso preparado, porque eu creo que non é o momento de dar un gran mitin, sino de simplemente de que esta é unha mostra de que cada vez somos máis. Lembro na anterior campaña que estábamos no local da Rúa Venezuela, e ca doble broma, ¿no? De que xusto nos acusas de bolivarianos de que estábamos na Rúa Venezuela facendo campaña por En Marea, e que colleitamos un resultado espectacular en Vigo. Eu estou segura que non solamente vamos a repetir, sino que vamos a incrementar, porque a cidadanía está farta de toda esta mafia e toda esta xente que está destrozando o noso sistema de benestar, que non fan máis que estafarnos, tanto políticamente como económicamente, e que nos ven unha alternativa, que somos o cambio, e que sumando xuntos vamos a ser imparables, e que eso é a gran fortaleza que imos a ter frente a toda esta gran multitude de rede clientelar tamén que está aí fora, pero que nos creo que é obvio que somos máis, e que precisamente están asustados porque non van a poder pararnos. Da outra vez, eu estaba do outro lado do público e estuve repartindo xornais, panfletos, traballando en todo o que pude, e ainda que ahora estou aquí vou a facer exactamente o mesmo que da outra vez, porque creo que eso é a esencia deste tipo de movimentos e de proxectos comuns, donde esa horizontalidade se demostra tamén traballando xuntos e estando xuntos nos traballos tanto gratos como ingratos. Entón, que non quero enrollarme máis, me gustaría darlle pasos a Xosé Manuel, e que lle deixo a él a parte máis política, que é simplemente animarnos a que sigamos medando xuntos e creando este espacio político común para
pasar tamén, ademais de nas Xerais, na Xunta de Galicia. Gracias. Boas noites. Moitas grazas en primeiro lugar por estares todas e todos aquí na estrela deste hermoso espacio. Pasamos de Venezuela ás Camelias, por tanto, a unha flor emblemática do noso país. E ademais, como ben sabedes, é de procedencia asiática, o que significa que este é un país de mestizaxe incluso na flora, non? E a mestizaxe é o que estamos a facer. Os homens e mulleres, bellos e bellas, porque hai que recuperar a dignidade da palabra bello no canto de eso de maiores, tercera, cuarta, quinta, decimosexta edad, os mozos e as mozas e todos os cidadáns do común que procedemos de distintos puntos cardinais do espectro ideolóxico político, pero sempre dentro do espazo que constitúe a esquerda social, que é a que conta, e que nos últimos tempos non deu atopado traducción correcta na sociedade política en forma de esquerda política. Estamos nun proceso de mestizaxe. O proceso de mestizaxe non se fan da noite para mañá. Mesmo se un home de raza negra, unha muller de raza branca, ou un home de raza branca, e unha muller de raza negra, fan unha noite ou un día nun recinto pechado ou nun parque público o amor que concibe unha criatura, esa criatura mestiza tarda 9 meses en nacer. Isto que estamos facendo. Eu sempre dixe que na política non facía amor, facía a guerra, pero nós estamos facendo amor tamén, que é unha boa noticia. Durante todos estes meses, desde que comezou o sarao bubónico, sendo borbónico, no Congreso de Deputados e Deputadas, todos e todas os de Cataríades e chegarías a conclusión de que había dúas mensaxes perversas que se estaban a repetir constantemente para inducir unha opinión, crear unha opinión alienada, unha opinión intoxicada, a conveniencia de que emitían esas mensaxes. Unha das mensaxes era de que se había que ir a novas eleccións, había que señalar os culpables xa. E os culpables éramos nós. Éramos as mareas, éramos o Podem, a Compromiso, etc. Valenciano e era Podemos. E éramos os culpables porque non estábamos dispostos a comulgar con rodas de muelle. Bueno, eu desde logo deixei de comulgar en muitísimos decenios, pero con rodas de muelle nunca, ni antes tampouco, non? Entón, como nos mantiñamos na lealdade aos cidadáns que votaran a opción, en Galiza, 14 dos 10.000 cidadáns e cidadáns que votaran unha opción que fora xestada e parida con moitas dificultades dende o Brán ao mesmo momento de lanzamento da convocatoria do comenzo da campaña, prácticamente o remate do prazo para escribir en Marea. Bueno, esa xente toda que votou merece unha recompensa. E nós o primeiro que fixemos foi ser leais. E ser leais a esa cidadanía porque na democracia representativa
entre os electores e os elegidos e as elegidas, o que se establece algo que poucas veces se di no seu terminología jurídica, que é un contrato de fideicomiso, algo análogo cando calquera persona otorga un poder a outra para que represente e faga algo, unha escritura notarial, unha venda dunha leira, ou o que sexa. Se se incumple o contrato de fideicomiso, se o que fai o representante non está nos termos co mandato do poder conferido, o que hai que facer é botalo fora, hai que revocar, hai que dicir que non o representa, e non íamos ser nós os que, despois de tanto tempo de berrar polas rúas desde hai anos que a casta política non o representaba, posemos caer en nós mesmos traicionar esa ciudadanía. E por eso se dixo que sería culpa nosa, non de quen pretendía facer unha especie de contubernio, de cambio de progreso dende un partido socialista que nesas circunstancias non actuou nin tan siquiera como social liberal, un partido, o el corazón partido, que diría la sultana Díaz, entre aqueles que son xente que aposta por un proxecto socialdemócrata e unha liña socialdemócrata, e todos aqueles que constituyen os novos señores feudais que gobernan territorios, baróns, marqueses e panameños, porque os hai tamén ali, e non como cidadanos de Panamá, gentilicios, non por ese famoso bufete de Panamá, para toda dar vía libre á corrupción. Esa foi unha mensaxe, preparando as cousas. Os mesmos que estaban imposibilitando que houvese unha investidura que dese unha alternativa cando menos orientada á esquerda, os que estaban impedindo que pudese unha investidura con un novo goberno que mudase as cousas cando menos relativamente, porque co PSOE nunca se poderían mudar rotundamente, eses meus estaban dicindo, eses son os culpables. E a segunda mensaxe insistente, teimuda, era que ademais, se houvese novas eleccións, non iban a mudar nada. Pois xa vedes, están a mudarlo todo. Para empezar, o acordo entre a esquerda, con Izquierda Unida a nivel de Estado, entre Podemos e Izquierda Unida, ese acordo que fixo o que xa en Galiza fixaramos, que se fixo en Cataluña, que se fixo no País Valenciano, por fin se entendeu a nivel de Estado que había que facerlo, mudou. Quero hoxe render homenaxe aos cidadáns e cidadás de longos anos de trayectoria nacionalista de esquerda que tiveron o coraxe de pasar a barreira e de facer aquilo que era tabú, e fomos exemplo e referencia para que se acabase por facer o Estado. O Rubén acaba de mentar o CIS. Os jornalistas aí fora preguntábanme por o CIS ou o CISCO. Eu contestei o de sempre. As enquisas normalmente están elaboradas con técnicas de psicología conductista para inducir comportamento na ciudadanía. E se se fan dentro do poder, se o poder público, se o poder seita privado de grupos mediáticos ou empresas mediáticas omnipotentes, o que se fan é cando dan avances alternativas rupturistas, hai que pensar que o mellor que queren é alarmar os votantes e mobilizar o voto de contra, pero non vai ser así. Por lo tanto, esas dúas mensaxes xa fracasaron, e nós somos os que imos representar, vos sobre todo, os que traballades en toda esta alternativa día a día, e os compañeros e compañeras que van sair tanto para o Congreso como para o Senado, pois a representación do pobo galego soberano e
ben clara de esquerda social, que vai facer a contribución decisiva para pasar a SOE, para barrer toda a borralla que existe tanto nas cortes, non precisamente das vacas, que son útiles, canto no goberno do Estado. E, por tanto, o povo galego vai ter un rol decisivo para abrir unha nova etapa política. E non abondará só con que gañemos, porque imos gañar. Non abondará só con que o Partido Popular ao final vai levar unha hostia, con perdón, pero unha hostia sin ancho. Non abonda. É necesario que todos os cidadáns e cidadás vexan que en Marea, Alternativa Cidadana, que apunta por elevación a crema democrática ruptura con este régimen apodrecido que se chama a segunda restauración borbónica, porque só están podemos libres como ciudadanos, como galegas y galegas, e mesmo libres como ciudadanos de todos. E ese é o que temos que seguir o tempo dos 26 de junio. Non máis nada, porque hoxe non é día de mitis e eu non estou votando mitis, pero se sigo vais a ser. Moitas gracias por a vosa atención. Muchísimas gracias a todos y todas por vir. Es difícil parar después de Vegas. Volvemos otra vez a la campaña y voy a volver a estar siempre detrás de Vegas. Quería agradeceros a todos y todas los que estáis aquí todo o apoio que recibimos, porque sí que os sentimos, que nos chegou durante todo este tempo, xa na campaña anterior, os resultados que se conseguiron foi gracias ao traballo de todos e todas vos, e en Vigo especialmente demostramos que cando se practica a fraternidade dende abaixo, cando sabemos traballar codo con codo, por iso estamos todos e todas hoxe aquí, porque sabemos traballar xuntas. Cando facemos eso, somos primeira forza da cidade. Tenemos que dar exemplo a todo o país. Tamén conseguimos que Marea fose a segunda forza en todo o país, que Marea estea consolidada como alternativa ao Partido Popular. Temos que seguir traballando nesa liña, pero que ademais desta vez temos unha segunda oportunidade. Normalmente non hai segundas oportunidades, normalmente hai 4 anos tirándonos dos pelos, tratando de reorganizar, e agora temos esa segunda oportunidade histórica e temos que aproveitar. E polo tanto, desta vez, o que temos que facer é redobrar ese esforzo colectivo que fixemos a anterior vez para que esta vez sí, desta vez o novo consiga emerxer con forza. Desta vez temos que conseguir mudar a correlación de forzas. E temos claro, durante todos estes meses que vivimos no Congreso, que a única opción real de cambio é que as forzas de cambio sexamos maioría. Que desta vez temos que conseguir sumar máis apoios para que sexa posible o que o PSOE, por cobardía, non permitiu o 15 de decembro. Eu creo que cada vez é máis claro que temos que cambiar esa correlación de forzas, e só o poderemos facer se mandamos unha mensaxe moi clara o 26 de xuño. Ten que haber unha mensaxe clara, rotunda e nítida. Vamos a votar as dereitas do goberno do Estado e imos facelo todos e todas. Para que isto suceda, pues temos que activarnos todos, activar a cidadanía, todas as que realmente estemos traballando por transformar a realidade. Necesitamos o voso apoio, o voso alento que nos levades dando durante todos estes meses, agora con máis forza, pero tamén despois do 26 de xuño, porque o día despois precisamos unha pata nas institucións con forza, pero unha pata na rúa con un músculo forte, porque só así vai haber un cambio real. Temos que traballar un pé nas institucións e un pé na rúa, que nunca se nos olvide que somos o nunca máis, que somos o 15M, que somos o
o metal, que somos a sanidade pública, que somos as loitas na rúa. Así que temos que seguir traballando tamén colectivamente en todos esos espacios. Porque a disyuntiva que queda finalmente deste período é clara. Por un lado está o Partido Popular e as súas diferentes metástases e caras que lle saen, o PP 3.0, e por outro lado o poder popular, o poder da xente, os que nos organizamos no día a día nas rúas. E, polo tanto, esa é a nosa loita hoxe. E tamén, como galegos e galegas, temos que facer máis forza nestas novas eleccións para que esta vez sí, esta vez teñamos grupo propio que nos permita realmente defender con todos os dereitos que nos corresponderían o traballo nas institucións. E malia todos estes impedimentos que nos foron poñendo durante estes meses, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista e Ciudadanos, para que desempeñáramos o traballo o que tiñamos dereito a facer e tratarnos a voz, malia eso, nesta breve legislatura, os deputados e deputadas de Marea demostramos que temos ganas, que temos vontade de defender a cidadanía galega, que imos trasladar a voz da cidadanía ás institucións e que o imos facer traballando man a man coa cidadanía, que todas as iniciativas que trasladamos ao Congreso fixémolas traballando coas colectivos, traballando coas asociacións, que obrigamos ao Congreso a falar do descarrilamento do Alvia, falando directamente coas vítimas e trasladando a súa mensaxe da súa boca, que trasladamos o debate de Ence, que era un debate que só se puido dar ali porque había xente na rúa facendo ruido, que estamos traballando man a man coa cidadanía, e iso é o que imos seguir facendo. Así que vos pido de verdade moitísima forza para esta nova campaña, que vos precisamos moito, porque sodes o noso alento, e sobre todo a non deixar tamén todos esos espacios que constitúen esa marea plural, esa marea que nace de abaixo e dos colectivos, e a traballar moi forte. Así que, hai marea. Sube a marea, sube a marea, sube a marea, sube a marea.